Ben, con esta comunicación pretendemos dar a coñecer o proxecto do desequilibrio á descarbonización e, con tal motivo, presentaremos en primeiro lugar a orixe do proxecto, cales son os seus fundamentos metodolóxicos e, por último, cal é a súa situación actual. Non obstante, un dos fundamentos deste proxecto é precisamente a súa fundamentación como investigación e acción participada e vai evolucionando co tempo. No que respecta á súa orixe, o proxecto do desequilibrio á descarbonización ten a súa motivación na busca de algún tipo de proxecto educativo, de intervención educativa, que fora quen de conxugar, por unha parte, a crise sanitaria provocada pola COVID e pola outra, a emerxencia climática. Non? E facelo, ademais, con dous colectivos diferenciados. A mocidade, a xuventude, é quizáis un dos colectivos que máis está a sufrir as consecuencias da COVID nos seus termos emocionais e sociais e, polo tanto, consideramos importante construir algún tipo de intervención que lle proporcionara ferramentas para poder enfrentar a nova realidade a que estamos a vivir e, pola outra, consideramos que son os públicos adultos os que teñen que ser protagonistas na construción de estrategias de adaptación fronte á emerxencia climática. Con tal motivo, o que fixemos foi coller unha metodoloxía de traballo deseñada pola nosa cooperativa, por Feitoría Verde, unha metodoloxía de traballo que se chama Desequilibristas e que é unha metodoloxía, unha secuencia de actividades para abordar a saúde dende un punto de vista integral con públicos novos, con mocidade. Ao mesmo tempo, a idea é desenvolver outra metodoloxía de traballo concreta, que é a do proxecto Descarboniza, que non é pouco, deseñada polo Grupo de Investigación en Pedagogía Social e Educación Ambiental da Universidade de Santiago de Compostela, e que pretende abordar a construción de estrategias de adaptación comunitaria con públicos adultos frente ao cambio climático. Precisamente, a idea sería traballar por unha parte co grupo de mocidade, en primeiro lugar por separado, por outra parte co grupo de adultos pola outra, e finalmente intentar desenvolver algún tipo de intervención conxunta interxeneracional de forma que crise sanitaria e crise climática sexan abordadas de forma conxunta. Ao todo agora, esta metodoloxía, este proxecto do desequilibrio á descarbonización puido desenvolverse dunha forma, digamos, piloto no Concello de Santiago de Compostela con 3 grupos, mais aínda non puidemos desenvolvela na súa ao completo. No curso que comeza, é dicir, no 21-22, sí que está previsto o desenvolvemento integral deste proxecto nos concellos de Santiago de Compostela, Teo e Padrón, dos que iremos dando conta a través da nosa página web no Facebook e que confiamos que sirvan para seguir mellorando a maneira de conxugar estas metodoloxías e, sobre todo, a maneira de abordar estes grandes retos como é a crise sanitaria e a crise climática. Un saúdo.